Hola, son Merche Espiño, nacín en Pontevedra, aínda que levo prácticamente toda a miña vida en Santiago de Compostela, onde traballei de profesora durante casi 40 anos, e desde que me xubilei, pois adícome a facer un pouco de divulgación cultural sobre Compostela, porque me parece que é importante incidir noutros puntos que non sexan só o Xacobeo. Compostela significa o todo. Compostela é a cidade que eu elexín para vivir, é a miña matria, é onde teño grande parte dos meus amigos e das miñas amigas, é unha cidade que me gusta moito, que coñezo bastante e que creo que é das máis bonitas. Puiden ter elexido outro lugar para vivir, pero elexín Compostela. Avisáranme de que a Compostela se chega chorando e se marcha chorando de Compostela. Eu creo que de Compostela non se marcha. Ao final decidín que Compostela era o sitio onde quería estar e onde estou, non? <laughs> Unha frase que me guste ou que me defina. Vamos ver, pois vouche decir dúas, non? Mira, a primeira é unha que teño colocada nun papelito, nun folio alí pegada na casa e que pon: "Podería ser peor". Entón, eu son unha muller bastante optimista, sempre vexo a botella medio chea, non? E sempre creo que as cousas, aínda que non nos vayan moi ben, poderían sempre ir a peor. Entón, é un consolo, pero ao mesmo tempo tamén é unha maneira de autoconvencerme de que as cousas teño que seguir loitando por elas e pelexando por elas, non? Este apartado de frases gloriosas, pois quero rematala cunha frase que dixo o meu alumno Martiño cando tiña 16 anos, que me gustou moito, e que decía el: coidemos o que temos para evitar que cando nos demos conta xa non estea aí. Un consello para as mulleres do futuro e para as do presente, porque as do futuro non sei se me van ver, eh? Entón casi para as do presente, non? Pois eu diríalle que sigan loitando polos seus dereitos, non só o 8 de marzo, sino tamén durante todo o ano, que temos que seguir conseguindo e avanzando un pouco todo este traballo que levamos feito e que pouco a pouco dá os seus froitos, pero tamén ten moitos detractores. E outra cousa, que non se deixen dominar por estereotipos invasores.